Hola Gonzalo, buenos días. Si podéis, por favor, desconectar los micrófonos para empezar. Vale. Desconectar vuestros micrófonos porque voy a empezar. A ver si podemos empezar. ¿Me oís ahora? Ahorita sí. ¿Me oís? ¿Me estáis oyendo ahora? Vale, perfecto. Pues vamos a empezar. Si hay cualquier cosa, por favor, Filomena, me avisas. Bueno, hoy os voy a hablar un poco os voy a hablar realmente de la multitécnica, un poco una introducción, algo de la parte correspondiente a lo que estamos dando en el curso de Lisboa, en el curso modular de Lisboa, y también hablaremos un poquito de Gunmetal, para refrescar algunos conceptos para tenerlos el próximo jueves más claro y podernos dedicar más tiempo a hacer los ejercicios de doblado de alambres, los ejercicios de diagnóstico, etcétera. Bueno, recordaros que, un poco el objetivo de cuando yo antiguamente era, cuando era profesor, pues lo que buscaba, y siempre lo cuento, ¿no? Era introducir en la cabeza de mis alumnos todos los conocimientos que estaban en los libros, toda la parte de biomecánica, toda la parte de diagnóstico de crecimiento craneofacial, etcétera. Y por tanto lo que me preocupaba es que los alumnos salieran especialmente me refiero a los alumnos de máster que están conmigo 2 o 3 años, pues esperaba que estos alumnos realmente tuvieran una buena formación, tanto conceptual como técnica. Pero posteriormente me di cuenta de que realmente lo más importante de la formación de los alumnos hoy, lo más importante ya no era eso. ¿Por qué? Pues porque hace años cualquier técnica que utilizaras o cualquier sistema que utilizaras nos iba a permitir tener muchos pacientes. Yo me acuerdo, imaginaros en Portugal, lo que era la ortodoncia en Portugal hace 30 años. Es decir, cuando en Lisboa y Oporto había un par de ortodoncistas nada más. Yo soy la época de Carlos Silva, de esa época, de Ferreira, en fin, pues imaginaros en aquella época. ¿Y qué es lo más importante hoy? Pues ya no es lo más importante, no solo eso. Hoy lo más importante es tener éxito clínico. ¿Y qué significa? Tener éxito clínico significa tener pacientes y que esos pacientes traigan nuevos pacientes. É dicir, que o que é máis importante de todo o que temos que facer na clínica é tener éxito clínico. E moitas veces o éxito clínico o éxito clínico non depende tanto precisamente dos nosos conocimentos, sino que moitas veces depende precisamente de outros factores que son moi importantes. Por tanto, cales son os meus obxectivos cando estou a falar agora con meus estudantes? Pois os meus obxectivos principalmente van a ser un pouco diferentes ao que era antigamente. O primeiro vai ser, evidentemente, con os conocimientos de ortodoncia, o pensamento crítico, precisamente para saber diferenciar por exemplo, no ámbito dos aparellos ou no ámbito dos materiais, saber diferenciar as verdades máis ou menos científicas de as cousas que moitas veces nos contan as casas comerciais que non son certas. E despois, a outra parte é o éxito clínico. É dicir, que é o éxito clínico? Pois é eso, é que o paciente quede satisfeito do voso traballo. Porque decía un libro de marketing brasileiro que gustoume moito, que decía que o éxito moitas veces na clínica
depende moi poucas veces da ciencia clínica. E, por tanto, é importante ter en conta eso. Bueno, que vai pasar despois desta crisis? Bueno, pues despois desta crisis, unha cousa que está clara é que unha parte importante das empresas que se dedican á fabricación de braques, á fabricación de filos, á fabricación de arames, pues van a entrar en crisis. E tamén, por outro lado, pues creo que o incremento dos alineadores vai a ser algo espectacular. Por tanto, temos que ir un pouco tendo en conta esas tendencias. Estou a escribir uns artículos que van a ser publicados agora en Dental Tribune. Estos artículos están a falar de por que a crisis dos braques. É verdade que a crisis dos braques, unha parte dela importante da crisis dos braques, é por o cambio social. É dicir, que significa o cambio social? Significa que a xente agora non quere levar ferros, non quere levar arames nos dentes. Pero é unha parte que é verdade. Pero todos tamén temos que reconocer que moitas veces estamos a colocar un Invisalign, estar a utilizar un Invisalign, 60 ou 70 alineadores de Invisalign para alinear uns dentes que se podíamos facelo con uns braques e con uns filos de níquel titanio ou, como veremos despois, con filos de gunmetal moi rapidamente. É dicir, que hai unha parte, evidentemente, que é a sociedade a que está a pedir os alineadores, pero de momento os alineadores non teñen a eficiencia, é dicir, a relación entre a calidade e o precio, ou a rapidez de tratamento e o precio, que teñen, por exemplo, os braques. Por tanto, cal é o problema da crisis dos braques, a parte do problema social? Pois o tendes aí diante. O que vedes aí son os Beatles e os Rolling Stone. Os Beatles e os Rolling Stone. É dicir, que é verdade que escoitar Yesterday pois sigue sendo o Satisfaction, sigue sendo unha cousa moi doada para todos, pero pensade que a técnica de Roth, a técnica de Tippett, a técnica de Twist, a técnica incluso a técnica de MBT. O sea, as principales técnicas que estades a usar na clínica foron creadas na época, incluso antes, cando os Beatles eran pequenos, igual que os Rolling Stone eran pequenos. E prácticamente que modificaciones reais, aparte do cambio das ligas, biomecánica, ha tenido a técnica de Roth? Que modificaciones importantes biomecánicas ha tido a técnica de Ríquez? Que modificaciones biomecánicas ha tido a técnica de MBT? 6 grados negativos no incisivo inferior. Eso que para darle a un tipo o premio Nobel da física. É dicir, o gran problema é que todo ha cambiado. Como ha cambiado os carros cando era eu pequeno aos carros que se utilizan agora. E mirade arriba aos Rolling Stone. Quenes eran os Rolling Stone? Cando estábamos a utilizar a técnica de Roth ou a fundar a técnica de Twist, etc., e quenes son os Rolling Stone agora. Entón, este é un problema. Por tanto, na ortodoncia, neste momento, a realidade no mundo é que hai dous tipos de ortodoncia. A ortodoncia clásica, que é a que o paciente aínda lle podes vender, que é os braques e os fíos, e outra é a ortodoncia plástica, presidida por Invisalign. Non hai nada máis? Pois, máis ou menos, non hai nada máis. Esa é a miña idea. A miña idea é, por iso he creado o que se chama a multitécnica. Que é a multitécnica? Pois a multitécnica non é máis ni nada menos que intentar utilizar e combinar todo. Porque senón o único que tes son dúas alternativas. Unha, outra. E, por tanto, que exixe a multitécnica? É verdade que a multitécnica exixe agora que un conocimento de moitísimas máis técnicas que é simplemente os alineadores ou simplemente a idea da ortodoncia clásica. Por tanto, a nosa técnica, repito, está formada por, hoxe non vou a falar deso porque é unha pincelada, estamos a falar deso no curso de Lisboa. O primeiro temos que ter un diagnóstico evidentemente hoxe basado no diseño da sonrisa. Pero o diseño do sorriso hai que ter en conta algo moi importante. E que é moi importante? Pois foi con un gran respeto para Kochman, para Francis,
para os Kochman, para todo o mundo que se dedica ao deseño de sonrisa, a verdade é que non podo entender moi ben o diseño de sonrisa se o diseño de sonrisa non parte da cefalometría. E por que o diseño de sonrisa non parte da cefalometría? Pois simplemente por unha cousa moi sencilla, porque a xente que fai diseño de sonrisa e non é ortodoncista non entende nada, de nada, absolutamente de nada, para que vale a teleradiografía. Entón, ese é un problema, e se dedican, en vez de estudar como é a posición dos incisivos superiores, o que se dedican é a ver mediante fotografías cal como é o resalte, en vez de estudiarlo na cefalometría. O segundo problema é por que están en crisis total os braques e os arames. Pois é sencillo. Os crisis dos arames, aparte dos condicionamentos sociais, estábamos a contar un problema moi importante é porque as técnicas, quizás exceptuando a técnica de Damon, algo a técnica de Pitts, pero a maioría de técnicas siguen con as mentalidades, a biomecánica e os conceptos, quizás cambiando un poquinho con os braques, de fai 40 anos. Evidentemente, que hai que facer, para que se van a usar os braques hoxe? Pois os braques utilizarán para donde non cheguen os alineadores. Eso vai a ser o futuro da ortodoncia. Guste ou non guste. É dicir, que igual que é absurdo empezar un caso de moitísimo apiñamiento, afolamento, como din os italianos, de moitísimo irregularidade, con un alineador que nos vai levar 2 anos solamente a alinear os dentes, igual que é absurdo eso, é moitas veces mellor empezar con braques linguais ou vestibulares, tamén é verdade o segundo, é absurdo en un paciente adulto manter tratamentos de 2 anos, 3 anos, 4 anos con braques, cando podemos rematar gran parte dos tratamentos con braques con alineadores. E diso estamos a falar. É dicir, outra cosa importante tamén, a digitalización, convertir en digital todas as técnicas de aparatología fixa. Por exemplo, estamos aquí, vedes a falar da nosa técnica, a parte do bonding, o bonding indirecto. Que ten de ventaxa o bonding indirecto? Bueno, pois ten ventaxas, pero unha ventaxa que non se fala moito dela, e é importante é esta que está aquí abaixo. É dicir, unha ventaxa moi grande é esta, a posibilidade de seleccionar os arcos de arame, os filos acordo con a elasticidade toda. Eso é moi importante porque ti podes decir, mira, por favor, ponme con os braques a tal altura, como veremos despois, e despois, por favor, xa directamente vas a utilizar este fío, porque é o máis adecuado, de acordo, por un lado, o problema, é dicir, o índice de irregularidade do paciente, e por outro lado, tamén moi importante, a posibilidade de, además de alinear, a posibilidade de que de utilizar as tablas das diferentes casas comerciais sobre as características biomecánicas e metalúrxicas das ligas. Entendido? Eu creo que esos son conceptos moi importantes. E hoxe, tras esta horrible pandemia, o que se trata precisamente é desto. Ben, o seguinte, microimplantes. Bueno, eu traballei moitos anos, de feito, Dentina é a compañía que nos está sponsorizando a parte dos braques e tal, que é a compañía que, en este caso, en Portugal, leva a miña técnica, pero tamén he utilizado durante moitos anos hasta os dual top, e agora, bueno, pues gracias a CIACOM, unha compañía española de moitísimo prestixio en cuanto a implantes internacional, afincada en Madrid, que está agora en pleno proceso de expansión, pues agora hemos desarrollado unos microimplantes que realmente son algo espectacular, tamén van a ser espectacular de precio, no sentido de que van a ser un precio moi baixo para a calidade evidentemente eu non critico nada, pero creo que cando un compra un produto, especialmente se é un produto que vai a ir metido no oso, ten que saber de onde procede ese produto. Se ese produto é un produto
de ASO, ou é un produto de níquel titanio. Se é de un ASO de baixa calidade ou un produto de níquel de titanio número 5. Eu digo isto porque moitas veces famosos microimplantes que venden moitas veces a xente por aí, hai que ver entrando, eu que teño unha colega chinesa na consulta que traballa comigo, ela lógicamente entra nas páginas web de esos implantes chineses e hai que saber que un está a pagar un implante que cree que está a pagarlo moi barato porque está moi barato, pero hai que ver onde se fabrica, como se fabrica e buscar a compañía matriz. É importante eso. É dicir, nós estamos a traballando agora. Outro tema importantísimo, algo novo que estamos a estar facendo. Eu teño a ventaxa, como profesor de universidade, he aprendido que, desgraciadamente, a universidade está sempre retrasada, especialmente a universidade pública, tamén a privada, pero a pública sempre vai retrasada. E vai retrasada porque hai un problema nesta vida, e desgraciadamente o problema que hai nesta vida é que sin cartos, sin diñeiro, sin euros, non se pode facer nada. Podes facer filosofía de investigación, pero non chegas a nada. E, por tanto, agora, eu da parte esta filosófica da investigación filosófica que se utiliza para chegar a ser profesor ou cousas desas xa paso. É dicir, que estou a falar? Pois estou a falar de que sempre que investigo ou fago investigación o facemos con empresas que podan convertir a túas ideas en unha realidade. É dicir, de que estamos a falar agora? Pois o que te estás a ver son aparellos, podes ver aparellos funcionais. E aparellos funcionais novos, digitais, que van a ir en combinación con os aparellos fixos. É dicir, e isto tamén é unha cousa, non vou falar agora disso, pero é unha cousa super importante. Por que? Porque é romper o concepto clásico, antigo e fora de moda, de que primeiro hai que facer unha ortopedia clásica, como decían no Portugal os ortopedistas brasileiros, non? Que líbreme Dios, bueno, pois, deles digo, entón, agora non, agora hai que facer, especialmente os tratamentos das clases 2 mandibulares, hai que facer, favorecer o crecimiento mandibular ao mesmo tempo que estás a alinear os dentes. Isto é por un motivo, primeiro de cooperación, porque o paciente pode levar bastante, ben, 18 meses de aparellos, 24 meses de aparellos, 2 anos, como moito, pero que non pode hacer un tratamento ortopédico, ortodóntico, de 8 anos, porque aquelo é un completo desastre. Pero, bueno, a estrella da coroa, a pesar de que estamos a falar de un curso de braques e arames, a estrella da coroa, neste momento, nas miñas líneas de investigación, é esta, o que se chama as guías eruptivas propioceptivas. Teño que algúns participantes... A ver, bueno, as guías eruptivas propioceptivas. Isto é realmente algo novo e incluso é bastante, a pesar de que, na miña opinión, pois posiblemente teño que falar. Es que hai xente que está a falar aí e non me deixa... A ver, deixame ver se veo os participantes. Bueno, un momentiño vou desactivar os audios da xente, porque oigo falar así. Bueno, entón, o que estaba a falar é que esta é a estrela da coroa. Evidentemente, a compañía creo que ten unha mellor calidade en cuanto aos alineadores, pois non hai ninguna dúbida que é Invisalign. Non teño especialmente con Invisalign por a política que ten un pouco con, bueno, non é moi favorable aos profesionais, en fin, prefiro non falar deso, pero entón, eso non creo que a calidade do plástico e posiblemente incluso a programación. Pero nós nos hemos centrado aparte con a compañía Alineadén de España, que tamén está presente en Portugal, esperamos a empezar a dar cursos aí. Bueno, nos vamos a centrar en un tema que a mí me gusta moitísimo, que é isto novo. Se chaman as guías eruptivas propioceptivas, que non son máis que alineadores en niños. Este é o resumen desta idea, é o que podes ver aquí. E que é o que podes ver aquí? Pois ves aquí que o resumen é
canino que está a punto, un canino superior que está a punto de erupcionar, é que nos formamos non un reservorio pasivo, sino un reservorio activo que vai a controlar a dirección da erupción do dente. Eso significa que un concepto revolucionario que eu estou a falar agora é rematar os casos en dentición mixta tardía. É dicir, non facer como estamos hasta agora, que é empezar a maioría dos casos en dentición mixta tardía. Non, é rematar os casos en dentición mixta tardía. Bueno, depois tenemos máis cousas, estamos a traballar ahora con o NOA, con OrtoPlus, tamén no tema da medicina dental do sono, e hai que ser prácticos. A medicina dental do sono vai a representar unha parte moi importante dos ingresos financeiros da nosa clínica se enfocamos ben o problema. Teño amigos en Lisboa, David, e teño que teñen clínicas moi centradas no tema da apnea do sono, e realmente é un tema moi interesante, porque atrae tamén moitos pacientes interesantes. Bueno, este é o instituto que en decembro nos veremos ali todos, esperamos que en decembro estén as melloras causas, pero a idea era facer un pouco para que veades pacientes. Bueno, quero antes de empezar a falar os 5 minutos desto, porque estou realmente emocionado, e bueno, pues a idea era un pouco a que vedes aquí, é dicir, utilizar os alineadores para a parte final da dentición mixta, é dicir, a parte final. É dicir, estamos a falar do control, primeiro controlamos o molar e os incisivos inferiores, a continuación vamos a poñer os ataches de retención, que normalmente de estabilización, estos ataches normalmente, como estamos en dentición mixta, van a ir a nivel dos molares e dos incisivos, e despois vamos a facer as guías activas. As primeiras son pasivas e agora son as activas. As activas son cando están a piques de rematar o canino superior, de erupcionar, perdón, o canino superior e os premolares, segundos premolares. Cal é o funcionamento das guías? Bueno, as guías teñen un funcionamento basado nas ideas de Petrovic e nas ideas de diferentes autores, como por exemplo tamén as ideas de Melvin Moss sobre a matriz funcional. En que se basa eso? Moi sencillo. Según como encaixen os dentes, a oclusión dos dentes vai a producir unha serie de aferencias ao sistema nervioso do trixémino, é dicir, do nervio trixémino o quinto par. Esas aferencias van a producir, a su vez, unhas eferencias motoras. Esas eferencias motoras van a facer que a través dos estímulos das musculatura se reposicione a mandíbula. Esa reposición, perdón, teño que quitar o sonido. Hasta. Estas eferencias motoras, por tanto, van a colocar a mandíbula na mellor posición. Isto é unha cousa moi interesante. Isto é unha cousa moi interesante porque que nos vamos a facer? Pois vamos a facer isto. É dicir, gracias a estas guías activas vamos a conseguir isto. É dicir, primeiro empezamos con unhas... Isto é totalmente novo. Prácticamente sois casi os primeiros que o veis online, porque eu teño que estamos con as patentes, con estas historias. Bueno, supoño que ya Invisalign estará sobre este tema, pero nos primeiro, en vez de chamar reservorios, que lle chaman algúns, a mí non me gusta este nome, nin ten esa filosofía. Aquí o que se chama son os guías pasivas proprioceptivas. O que buscan estas guías pasivas proprioceptivas é manter simplemente o espacio. A guía pasiva proprioceptiva é unha parede de mesial e distal de un plástico máis diferente. Estamos a falar agora dun plástico inerte, un plástico duro, un plástico como o que ten en este momento calquer compañía, ok? E despois xa, cando está empezando a erupcionar o dente que nos interesa, neste caso un segundo premolar, entón vamos a favorecer a erupción distal. Aquí creamos unha guía eruptiva e esa guía eruptiva, en principio, queríamos xa creala con un novo material dentro do propio plástico. É dicir, que dentro do propio alineador vamos a tener partes
con o plástico que tendes todos os que usais Invisalign, outra compañía, o Smilers, que eu teño sei que Maite, que é unha excelente profesional, está a dar moitos cursos aí en Portugal, pois, o que temos en a liña DEN, pero a parte da guía activa estaríamos xa falando dos Memory Shape Polymers, é dicir, dos polímeros con memoria de forma que xa levarían unha especie de plástico nesa zona para mover o dente hacia o lugar indicado. Por iso os estaba a falar de que non se pode facer investigación, especialmente investigación e desenrolo, en desenrolo, non se pode facer cando non tes unha compañía detrás, porque outro é coller papel e bolígrafo. E papel e bolígrafo está moi ben para facer física teórica ou matemática pura, pero non para facer cousas na clínica. E, por tanto, se non tes esa compañía, non podes levar os teus pensamentos, as túas ideas e as túas iniciativas á realidade. Isto é unha realidade. Por tanto, vemos un paciente aquí que é unha crianza pequena, clase 3, mordida cruzada anterior, vou un poquinho rápido, levamos ao paciente á relación céntrica e vemos que está borde a borde. Evidentemente, aquí non ten ningún sentido poñer un alineador, é absurdo, porque non tes dentes donde sujetar, non ten ningún sentido. Pero tampouco ten ningún sentido non poner ningún aparello. A relación transversal do paciente deste paciente, a relación transversal é adecuada, por tanto, o noso maior problema é simplemente un problema de posicionamiento do cóndilo, é sobre todo un problema de proinclinación do incisivo inferior e un problema de retrusión do incisivo superior. Que nos está a falar o masilar? Pois o masilar nos está a falar desto. E que nos está a falar? Pois que o traxecto eruptivo é un traxecto eruptivo en principio normal. O único que temos que facer é favorecer ese traxecto eruptivo, porque non fai falta botar ou inclinar os dentes hacia adiante, non fai falta, non hai que facer nada desto. Non poñas un bracket, non se te ocurra poñer un bracket aquí, porque se pos un bracket aquí, é dicir, que parece que é unha tontería, aquí o máis importante non é un problema dental. Aquí o problema é un problema ortopédico. A nosa obsesión ten que ser esta curvilla. Por tanto, se eu teño este incisivo aquí, este incisivo o que me dedico é a botalo para diante en este sentido, ollo porque a formación da raíz pode producirse máis hacia a lingual. Por tanto, este paciente, onde está o problema dental deste paciente? Pois nos dentes. Onde está o problema esquelético deste paciente? No maxilar. Onde está a etioloxía? A etioloxía deste problema de paciente está na musculatura. Na musculatura. E cando a xente fala de non sei cantas cousas, de ROZ, de MBT, quen está a falar de musculatura? Ninguén, ningures está a falar de musculatura. E a musculatura é importantísima. Entendido? Por tanto, que vamos a poñer? Pois vamos a poñer cousas que me controlen a musculatura. Cousas que me controlen a musculatura. Evidentemente tamén, non sei se en Portugal se di así, se di en España, que a Dios rogando e con o mazo ou con o palo dando. É dicir, de paso poñemos unhos arames, para que? Pois para botar os incisivos para atrás e os de arriba para diante. Entón, con este sencillo sistema, o que vamos a conseguir é un controlo da erupción dos incisivos superiores, vamos a encontrar unha expansión do maxilar e chegamos a esta situación. O que me importa do Frenkel, os braques cambian dentes. Os aparellos funcionais, a disyunción maxilar con máscara, incluso
algúns outros aparellos funcionais cambian as caras. Okay? Cambian as caras. Por tanto, aquí podemos ver, é absurdo, porque é absurdo, non vou a perder ni un segundo falando da xente que di que os aparellos funcionais non funcionan. Se a xente dixera, mira, eu non sei como funcionan os aparellos funcionais, nunca na miña vida puse un aparello funcional, eu non vendo aparellos funcionais, eu vendo braques e arames, e se a xente fala así, benvenida sea, pero que non podes facer é porque non tes ignorancia sobre a utilización dos aparellos funcionais, ignorancia sobre o que é o concepto funcional do crecimiento craniofacial, ignorancia porque non sabes a capacidade do oso alveolar para evitar a cirurxía ortognática, o que non podes facer é decir precisamente que o resto das técnicas non sirven e menos os aparellos funcionais. Por tanto, eu creo que con unha sola radiografía feita uns mesiños, poucos meses, en uns meses, nada, uns mesiños, se ve o cambio espectacular que con un solo aparello podes lograr nunha boca. Fixaros que o cambio é en nada. Fixaros, por exemplo, a calcificación deste premolar ou do segundo molar, que prácticamente está na mesma situación, é dicir, o cambio espectacular. É verdade que tiña un avance dos tecidos moles inferiores do labio inferior, pero vedes como é o cambio impresionante dos incisos. Por tanto, é importante isto. E agora, pois, que vamos a facer na nosa consulta? Pois normalmente na nosa consulta non faríamos nada. Le diríamos ao paciente que volvera ao rido, bueno, primeiro debía conseguir un pouco mellor oclusión, e que o paciente volvera ao cabo dun tempo, bueno, pois non, aquí o que estamos a facer é simplemente, agora poñemos as nosas guías. Neste momento as guías son todas guías prácticamente pasivas, porque temos que tener o recambio dentario, pero, como vedes aquí, estamos xa en unha situación completamente diferente. É dicir, agora hemos utilizado 6 ou 7 alineadores para arreglar isto, e agora estamos no momento das guías eruptivas pasivas, esperando que chegue o final da dentición mixta tardía, cando en ese momento utilizaremos as guías activas para poñer os dentes, como vamos a ver agora. Entendido? Entón, creo que é moi interesante porque é un cambio de mentalidade, e o cambio de mentalidade é moi grande. Non vamos a empezar os casos en dentición mixta tardía, vamos a rematar os casos en dentición mixta tardía. Por tanto, isto é un concepto, teño que apagar aquí é un cambio de mentalidade moi importante. Como funciona isto? Perdón. Funciona a base de, como estamos a falar, funciona a base de apropiación periodontal, vai a producir un cambio na musculatura, e o cambio na musculatura é a que nos vai a encaixar en clase 1. Hai que chegar a este momento en clase 1. De isto falaremos no módulo que hagamos aquí en Santiago de Compostela, na miña consulta, en decembro, hablaremos bastante e veremos un montón de casos clínicos con os pacientes diante, e veredes cando aos pacientes lle preguntemos se están contentos, porque moitos usaron antes braques, se están contentos con as placas, que lle pareceu el tratamento, veredes a increíble colaboración dos pacientes con estes aparellos, en fin. Bueno, por tanto, aquí temos unha paciente de ATM, que está xa rematada, non teño aquí a foto final, pero bueno, está rematada, unha paciente de ATM, intentamos colocar un aparello funcional, non podemos poñer un aparello funcional porque non nos encaixa, é demasiado pequena o paladar, é demasiado estreito o paladar. E por iso o que vamos a colocar é un mulligan horizontal de LG Loy para facer a expansión, e realmente o que temos que facer é controlar moito a oclusión, perdón, a ATM, a TMG. Por qué? Porque a nai xa fora paciente niña fai moitos anos, estuve que controlar moito, o tema ATM tuvo bastantes problemas, espera que teño que desactivar os audios da xente que entra, vale.
Entón, realmente é un tema moi interesante. E agora, que facemos con esta paciente? Pois realmente rematamos. Bueno, e agora sería o momento, despois do arreglar isto, da dentición mixta, agora que haríamos na miña consulta normal? Pois na miña consulta normal agora esperaría que salieran os caninos, os primeiros premolares, bueno, e cando estuvera todo xa erucionado, colocaríamos os braques para empezar un tratamento aproximadamente de un ano e medio, porque é un caso que estaba bastante xa controlado gracias á primeira fase. Pois non, o que vamos a facer é as guías eruptivas. Esta diapositiva de aquí, a que ven agora, esta concretamente é unha das alegrías que eu teño. Eu teño pasión por a ortodoncia. Moitas veces, unha das cousas que ten a ortodoncia cando tes pasión, unha das cousas que tes cando tes pasión por a ortodoncia é por cousas como esta, é dicir, a parte de arriba, o que vedes aquí, é a paciente cando marchou na visita que pusimos as novas guías eruptivas para que os dentes chegaran aquí. O que non sabíamos era se as guías nos iban a funcionar, é dicir, se realmente os caninos iban a baixar, descender como de acordo a nosas guías feitas a través do CBCT e a través de implementar os dentes que teníamos dentro do oso en el CBCT, como visteis aí nunha representación feita en Alineadent, en Ortoplus, en Málaga, con os inxeñeros que desde aquí levan un abrazo moi grande, porque gracias aos inxeñeros, gracias a Jesús, é que podemos facer todo isto, pois aí vedes como van os caninos xa hacia clase 1. E realmente isto é algo espectacular, porque vedes aí a evolución do caso, repito, está ahora xa a piques de estar rematada, e vedes aí como os dentes van a seu sitio. E que pasa? Pois pasa tanto como que estou a falar, que xa rematei o caso. É dicir, isto é un cambio de mentalidade, non teño 2, ni 5, ni 20, tengo moitísimos casos que espero mostrar agora na SEDA, na Sociedade Española de Alineadores, que vai a ser en setembro, xa gravei a miña conferencia e que presentarei pois en decembro aquí en Santiago no curso, veredes moitos destos casos e o fácil que é os rexistros en nenos, en crianzas, e como se poden tratar as crianzas con isto. Outro dos problemas porque estou a falar un pouco para a xente que xa está en Portugal con o meu curso e outros, que cousas diferentes, porque eu creo que agora o problema da consulta é que a xente xoven, todo o mundo está con o plastiquito enseñando todo, pero sin ningún tipo de filosofía detrás. Rompendo un poquinho, poño un botonciño, hago como se a ortodoncia fuera todo un conxunto de pequenos trucos e tal, e non a ortodoncia ten unha filosofía detrás. Que problema ten a xente xoven? O digo con máximo respeto. É un pouco atrevida. Na nosa época, o problema que había, todos conocedes, bueno, no todos non, porque sois máis xóvenes, pero vosotros non conocíais a Campos Neves. Campos Neves era o profesor catedrático de ortodoncia da Universidade de Porto. Eu recordo a Campos Neves e os congresos que fai 30 anos, era bastante frecuente que alguén chegara a un congreso e dixera cualquier cousa e rapidamente o Campos Neves ou outra profesor pois te ponía en ridículo porque te empezaba a hacer preguntas ou cousas desas. É dicir, que quero decir con eso? Que ahora a xente xoven, nadie nos congresos pregunta, nadie dice nada e cada un é capitán xeneral na súa consulta. Este é un problema importante. Este é un problema, espera que estou a escutar, a ver se quito o audio de alguna xente, se aquí está. Vale. Entón, este é un problema importante, porque entón agora, pois hai aparatiños, truquiños, pero realmente non hai moitas veces unha filosofía detrás. Bueno, por exemplo, vou a poneros un caso que tamén é unha cousa radical diferente da nosa consulta. Este é un paciente que ten unha clase 2, ten unha protrusión do maxilar, ten unha
retrusión moi importante da mandíbula, todo o problema do paciente, o vedes aquí, é un exceso maxilar combinado con unha retrusión mandibular, e como vedes aquí ten unha clase 2 completa, no lado dereito e no lado esquerdo. A protrusión dos incisivos superiores e a cefalometría pois nos está a indicar que, ademais de ter todos estes problemas, ten un exceso vertical que condiciona, ademais, unha póstero rotación mandibular. É dicir, temos un problema de plano de discrepancia esquelética posterior ou sagital ou anteroposterior e unha discrepancia sagital, que vedes aquí, tamén vertical. Entón, este é un problema importante. É un problema importante porque, esperad un momento, é un problema importante porque é un problema importante, un segundo que estou con as, a ver, é un problema importante porque hai que saber que vamos facer, non? Entón, o que vamos facer é o seguinte, un momento, o que vamos a facer é facer un diagnóstico. O diagnóstico nos indica que temos que retruir lixeiramente os incisivos superiores, é dicir, retruir lixeiramente os incisivos superiores, estes incisivos hai que botalos, espere que teño que quitar os audios, que senón, a ver. Aí está. Bueno, teño que botar para atrás os incisivos superiores e teño que mover para diante a mandíbula. Non botar o incisivo para diante. Bueno, aquí, neste caso, pois me gustaría ahora facer un debate, pero sin facer debates, os vou a decir como trataríais todos a cada un de vos este paciente. É dicir, cal sería a vosa hipótesis de tratamento. Bueno, pois depende un pouco o que faríais. Pero me gustaría un pouco volver, pero diría, os que os formasteis, tendes unha formación, por exemplo, máis de Tweed, máis da ortodoncia clásica, posiblemente estaréis pensando en facer esta barbaridade. É dicir, en extraer os primeiros premolares para finalizar o tratamento, con extracciones dos primeiros premolares, non? E botar estes dentes para atrás. Vale. Estes tenes un grupo deles. Outro grupo, dos que lle gustan máis os cachivaches tecnolóxicos, faríais o seguinte, pondríais posiblemente algún tipo de distalador, tipo o distalador de mi amigo Luis Carrier, podríais un distalador tipo Luis Carrier, con os elásticos de clase 2, ou pondríais un Forzus da 3M, ou podríais, como din os ingleses, whatever. É dicir, pondríais calquer cousa. Que conseguiríais con eso? Pois sí, creo que conseguiríais un resultado bastante bo a base de facer isto. Conseguiríais que o incisivo estivera aquí, conseguiríais que o canino e o molar se distalara, pero, amigo, unha parte moi importante do teu tratamento, e inclúo aos de Damon aquí, estaría en base a facer isto. Que problema hai se ti faz isto prematuramente? Bueno, se faz isto prematuramente e fora meu fillo, realmente o que faría se levaría aos tribunais. Por qué? Porque por culpa de facer isto, que é o que está a facer agora mesmo o 80% dos ortodoncistas, e agora, ao final, vou abrir os micrófonos, e se alguén está en desacordo conmigo, me di, o 80% dos ortodoncistas porían clase 2, distaladores de Carrier, Forzus, e farían isto. E por que digo os tribunais? Porque os dentes dos meus fillos, eu teño 5 fillos, os dentes dos meus fillos son importantes, pero o máis importante para min é a cara dos meus fillos.
Se eu fago isto prematuramente, estou a impedir o crecemento da mandíbula. O paciente tería un resultado bastante bo, etc. Que outros approach tendríamos? Que outros approach tendríamos? Outro approach sería, bueno, pois eu sou poner un aparello funcional. E que aparello funcional pondría? Bueno, pois pondría, por exemplo, un Frenkel. Error. Porque se pos un Frenkel neste aparato, neste paciente, con este plano mandibular que ves aquí, o que vas a conseguir é que o avance mandibular que vai a ser a costa de facer unha mordida aberta. Entendes? Entón vas a conseguir unha melloría posiblemente do perfil, pero o problema que vas ter é que se vai a aparecer unha mordida aberta. É dicir, que a realidade deste caso, para os pais, as extracciones de primeros premolares, a utilización de instaladores, a utilización de elásticos de clase 2 con protrusión dos incisivos inferiores. Fixádevos que os incisivos inferiores tendes unha discrepancia positiva. Para os pais todo está ben. Has correxido os 4 incisivos superiores. Eres un fenómeno. Eres o mellor do mellor. Todo para frente, como dicís os portugueses. Todo para frente que vai todo ben. Porque os pais, para desgracia dos que fan boa ortodoncia, para desgracia dos que fan boa ortodoncia e para gracia dos que fan mala ortodoncia, os pais e os pacientes non se enteran de nada, non saben nada de nada e nunca relacionan a cara con o tratamento de ortodoncia. Por tanto, realmente este é un problema da sociedade importante. Eu me atrevo a decir que o 90% das clínicas de ortodoncia que tratan este paciente iban a tratalo con elásticos de clase 2, ou con aparellos que se chaman o que van que facer un efecto elástico clase 2. Entendido? Bueno, o primeiro que hai que entender desto é que estamos totalmente errados na ortodoncia clínica. Por qué? Bueno, a ortodoncia, para entender o tema, eu sempre teño este esquema, porque este esquema é un esquema onde podedes ver os carros van a representar os carros representan os dentes e o proceso dentoalveolar, e a que a máquina representa o tren representa a mandíbula. Se realmente eu teño que mover a mandíbula para adiante, se teño que mover a mandíbula para adiante, é dicir, o que teño evidentemente que mover para que crezca o cóndilo e crezca a longitude desa mandíbula, teño que mover o tren. Repito, teño que mover o tren. Se, en cambio, o que teño é un paciente adulto e o que quero facer, o non adulto, e o que quero facer é mover os dentes, non o oso, os dentes, entón o que vou facer é mover os carros. É dicir, vou a mover os carros. É dicir, mover os dentes. Por tanto, non é o mesmo mover o carro que mover os dentes. Evidentemente, isto que parece que é unha tontería para nenos pequenos, pois é mellor explicárselo a bastantes ortodoncistas. É dicir, unha cousa é mover os carros, e outra cousa é mover os. Cando movo o tren, estou a mover a mandíbula, e a mandíbula non se move normalmente con elásticos de clase 2. Canto máis poña o paciente os elásticos de clase 2, máis intensas serán os elásticos de clase 2, e os aparellos clase 2-like, como poden ser os Forzus de 3M o aparello de Carrier, en todos esos aparellos se vai a producir un movimento de os carros, non a mandíbula, non o tren, os carros. Isto remata
con unha proinclinación dos incisivos inferiores, manténdose moitas veces a discrepancia esquelética. Por que existe este erro filosófico tan importante? Pois porque sí, eu que non sei por qué. Eu creo que sei, pero non vou a explicar. Bueno, como se tratan estes pacientes? O primeiro que hai que facer na clínica é alinear os dentes. É o número 1. Alinear os dentes. Descompensar a maloclusión. E que descompensar a maloclusión? É precisamente con eso. É dicir, un momento, que estou aquí a admitir aos que entran na sala de espera, é dicir, de que estamos a falar? Estamos a falar de que? De alinear os dentes as soon as possible. É dicir, e como facemos nós? Gracias a que usamos uns braques especiais, pero tamén podedes usar outros arames, incluso eu non son moi partidario de usar braques hoxe convencionais, prefiero para estos, porque, a ver, o problema maior é que estamos a falar de acelerar o tratamento con aparellos fixos, vale? Por tanto, neste caso, pues, nos primeiros meses xa temos que estar con o Synergy, conseguimos que no segundo arco da nosa técnica, e xa non estamos a falar, cando falemos de gum metal, estamos a falar de poñer un 19 por 25, un 19 por 25. O noso segundo arco sempre é un 19 por 25. Porque, calea, si te teño que vender a ti que me estás a escoitar a nosa técnica, e tú dis, bueno, pues mira, a mí gustame máis o braque de Damon, a mí gustame máis o de MMT, vale. O que nós temos é que non estamos a vender solamente el bracket ou os arames ou os microimplantes. O que estamos a vender son o que moitas técnicas non teñen, e que son protocolos. Non vou a falar agora disso, porque isto lo veremos con máis tranquilidade en Lisboa, pero isto é o protocolo de expansión e desrotación e distalización dos primeiros molares superiores. É dicir, que cantidad de, cando utilizamos un coagelis, que ventaxas presenta? É un aparello excelente, very good appliance, para que? Para facer expansión. É un aparello moi bueno para desrotar, sin embargo, non é un aparello o regular ou malo para destalar. É dicir, temos aquí os nosos protocolos que nos van a decir que aparello vamos a utilizar en cada momento e que é o mellor para utilizar. Por tanto, o primeiro é alinear os dentes, porque os pais, para o que traen os fillos e as crianzas á consulta, os traen para que pongamos os dentes rectos o antes posible. Por tanto, poñemos os dentes rectos o antes posible. E a segunda fase agora é o jumping divide. Aquí está o erro. Aquí está o erro. Bien. Ti utilizas aparellos funcionais? Sí, moito. E realmente utilizas aparellos funcionais como o Frenkel, que é o que máis uso. Os activadores, o Bionator, o que tal. Claro, e tú utilizas, verdad, para que crezca el cóndilo. A que sí? Pois non. Ese é o error. Non utilizar aparellos funcionais para que o cóndilo crezca mentre estás poñendo o aparello. Eso é unha bobada. Eso é para os macaca mulata, é dicir, para os monos que lle fixeron experimentos con McNamara e lle ponían 24 horas ao día aparellos de avance mandibular. E despois sacrificaban ao mono. Pero as características do mono, eu teño unha experiencia que non vou a recordar porque foi horrible no Zoo de Vigo con meu irmán José María intentando sacar un canino a un mono. Foi horrible, horrible. Por qué? Por que quitar un canino e facer extracciones en un dente? É horrible. Porque siguen teñendo os monos, os primates superiores, non teñen os mismos dentes que nós. Non teñen a mesma capacidade de crecimento vertical do oso alveolar, porque o crecimento do oso alveolar é fundamental para o desenrolo da fala. Isto non vou a explicar ahora nada disto, porque isto é un rollo, pero parece mentira que os ortodoncistas nadie fale disto, entendido? Cando é fundamental para entender a ortodoncia, que é o controlo vertical do oso alveolar. Por tanto, o que estamos a falar nós é que vamos a poñer o aparello en casa e para dormir.
o vamos a poñer simultáneo aos aparellos fixos. Por eso vedes aí que leva unha gomiña, porque adaptamos os aparellos. Estamos a favorecer a colaboración do paciente porque concentramos todo o tratamento. Olvídate de facer tratamentos ortopédicos de 8 anos, 9 anos, olvídate. Pero cando lle cobras ao paciente? Que lle cobras ao paciente? 20.000 euros por terlo, se non estás a perder diñeiro. Se ti non cobras 2.000 ou 3.000 euros e o tratamento dura máis de 2 anos, estás a perder diñeiro. Para que estás a facer ortodoncia? Para que estás escoitando este seminario? Se con a ortodoncia non estás a ganar diñeiro. O diñeiro en ortodoncia se gaña cando utilizas 4 braques, 2 bandas, un coagelis, un ano de tratamento ao paciente de primeira fase, 1.800 euros. Aí é onde ganas diñeiro. Se non estás a perder diñeiro, dedícate a facer composites e carillas, e dedícate ás obturaciones, e dedícate, non fagas ortodoncia que perdes diñeiro. Os odontopediatras, por que os odontopediatras perden diñeiro con a ortodoncia? Pois por eso. É dicir, o que hai que facer é jumping the bite. Que consigues con o jumping the bite? Consigues isto. Ahora xa creceu o cóndilo, a rama ascendente, a capa proliferativa do cartílago, a inner part ou a parte interna do que non. O único que estás en unha posición forzada, ligamentosa en clase 1. Non creceu casi nada. Se agora o paciente lle retiras o aparello funcional ou lle pones unha férula de descarga ou algo así, o paciente volve outra vez a relación céntrica con a mesma clase, casi clase 2 que tiña. Es que de non entender nada de nada o asunto. Como va con un aparello funcional en un ano? Vas a conseguir que de unha clase 2 completa con mandíbula pase a clase 1. É un absurdo. Necesitas moitísimo máis tempo. E aí é onde está o fallo agora da outra parte do río, o sea, da outra orilla do río. Cal é o problema do río antes de... Era como os de Lisboa antes do ponte. Os de unha orilla de Lisboa e os de outras orillas de Lisboa. Entendido? Desde Costa de Caparica ao outro lado. Pois isto é igual. O sea, un di que non crece o cóndilo e outro di que pode ser o ano e medio un aparello funcional ou 2 anos e xa está solucionado o cóndilo. Pois nin unha cousa, nin outra. É dicir, aquí o que estamos a facer agora é que o paciente en unha postura nova, ligamentosa, forzada, non estable, entendido? En unha posición da 99% do día, que é a posición de reposo. E agora que temos que facer? Tenemos que asentar esa mandíbula en clase 1. E como vamos facer? Pois aí é onde agora desaparecen os famosos ortopedistas brasileiros, o sento por eles. É dicir, e por que desaparece? Porque agora a parte máis importante do tratamento é outra. E vamos a ver isto, un minuto. Cal é o concepto que nos han vendido? Bueno, primeiro hai un problema que hai que entender moi ben. Os aparellos funcionales surxen en Europa e hai un problema político, porque todo é un problema político. Que ha pasado con o coronavirus? Pois ao final todo se resume, ademais do problema do propio virus, evidentemente, todo se resume en un problema político. En uns países están mellor e outros están peor, moitísimo é por as decisiones políticas tomadas. Sempre os portugueses habedes tenido sempre mellores dirixentes hasta na época de Salazar, que os españois. Eso se reflexaba sempre moi ben, non sei se os deis conta, nos concellos. Os concellos portugueses, os axuntamentos portugueses, sempre eran pulcros, sempre estaba todo espectacular, sempre, e a España era un desastre, porque sempre foi así. Pois isto é o mesmo. É dicir, o máis importante é tener os conceptos claros. Vale. Cal era o problema político nos años 60, 50, 60, para a incomunicación entre os aparellos funcionais e os aparellos fixos? Era fácil. Quenes controlaban os aparellos fixos? Steiner,
judeus, eran judíos, e os que controlaban parte das aparatologías funcionais, especialmente na Alemania, non eran precisamente judeus. É dicir, isto xenerou un gran aislamento. Segundo, despois da Segunda Guerra Mundial, Alemania sufreu un embargo de aso. Non se podía importar aso, facer aso. Había que importar todo de Estados Unidos os aparellos. Por tanto, como se facían os aparellos despois da Segunda Guerra Mundial en Alemania e nos países del este? Se facían con vulcanita, despois con acrílico e con cordas de piano. É dicir, que había un aislamento político que tuvo unha influencia. Nos anos 80, recordo precisamente unha das primeiras conferencias de Frenkel en Múnich con o profesor Canut, invitado por el profesor McNamara. Que pasou? Bueno, pois que non podía ser moi popular os aparellos funcionais porque aquí hai que entender unha cousa. Se ti estás agora escuitando este webinar, unha cousa que posiblemente pois, te gustará, digo eu, non sei, pois son estas cousas que acabas, que estás vendo na pantalla, que as fago eu, non fago evidentemente o 3D, pero si fago as modificaciones dos dentes, esas cousas, vale. É dicir, que a imaxen é o que vende hoxe. Se eu te presento casos bonitos, eso vende, e ti dices, como faría este tipo para poner este aparello? Oye, voy a ver este o Quintanilla, a ver que me está aí, que veo que ten un caso moi bonito, a ver que fixo Quintanilla. Pero se o Quintanilla te pon unha merda de fotos, te pon un asco de grafía, si los casos son en blanco e negro e non se ve nada, pois tú dices, mira, pois Quintanilla será moi bo, que oi falar del, pero é un desastre a presentación e non vou facer ao Quintanilla. Eso foi exactamente o que pasou con os aparellos funcionais. Ti colles un libro de aparellos funcionais e todos son pinturiñas e todos son esquemiñas, pero non se ven 50 casos con uns bons rexistros. Entón, claro, se non vendes o produto e se hai unha chica moi guapa dentro dunha habitación, pero a habitación está a oscuras, xa podes guiñar os ollos o que queiras, que non te ve. Comprendes? É dicir, o gran problema dos aparellos funcionais é que a xente que ha utilizado aparellos funcionais non ha tenido unha boa representación, digamos, nos congresos. Eu recordo con todo cariño, porque ademais lle tengo gran admiración a Frenkel, e aos aparellos, e a Wimbler, e a súa filla, pero un desastriño, as presentaciones eran penosas, de pena, diapositivas fotocopiadas dos seus libros. E así que vas a vender. Entón, que chegaron? E agora, aparte non vou a contar o pecador, non vou a contar o pecador, pero chegaron varios pecadores de Estados Unidos e dixeron, bueno, este como non ten registros, ni ten nada, vou a coller eu estos aparellos e os vou a empezar a introducir en Estados Unidos. Pero resulta que para poderlos introducir dixeron, bueno, e como funcionará isto? Aí vamos a coller uns monos, vamos a poñer nos monos os experimentos de Graeber, os experimentos de McNamara, os experimentos de Budoris, vamos a facerle que non te enteras de nada, que o cóndilo non é o corno da abundancia. Entendido? Non é o corno da abundancia. E moitas veces, como aí en Lisboa, que tendes a Torre de Belén, pois cando viñan os barcos, pois todo é igual. Non, isto é o que máis importa, ou a Torre de Porto. Que non, que ese non é o núcleo, non é o centro da historia. O centro da historia dos ortodoncistas é o oso alveolar. A ver cando nos damos conta deso. Entón, a idea clásica era que poñes, o tendes aí, poñes o aparello funcional, favoreces o crecimiento do cóndilo, favoreces o crecimiento da rama ascendente, favoreces a posición cartilaginosa no cartílago, entendes? E despois, secundariamente, ese crecemento mandibular vaise a producir, combinado con eso, un crecimiento vertical do oso alveolar. Entendido? En que se basaba isto? De acordo con McNamara, con Graeber, con Moss, todos. Bueno, pois aquí tendes o tipo de crecimiento da mandíbula, tendes aquí, esperad, a ver, tendes aquí o crecimiento do menisco, tendes aquí, que sí, que está moi ben, pero non funciona así. Please, por favor, olvídate
da cornucopia, ir a Ponte de Lima. Sabeis por que Ponte de Lima, non? En Ponte de Lima, o río Limia, cando as legiones romanas chegaron por a vía de Braga, de Braga chegaron hasta Ponte de Lima. O sea, de Braga llegaron, porque Braga era sabéis que era un núcleo romano moi importante. Pois cando chegaron a Lima, ali onde está agora, bueno, o Puente Románico, por ali sería, pois agora non me acordo como se chamaba o centurión, bueno, decían que o Lima do Ponte de Lima, o río Lima, era o río do esquecemento. Era o río do esquecemento. Entonces hai en Santa Lucía, ali perto da fronteira, no hotel de Santa Lucía, hai ali un tapiz moi doado, típico do estilo manuelino portugués. Entón aí veía, entonces que fixo o tipo? O tipo cruzou o río do esquecemento, que era o río Lima, e empezou a chamar a cada uno de sus primeiros legionarios e despois empezou a chamar a cada un dos seus soldados por o seu nome para decir que cruzaba o río Lima non se esquecía. Pois isto sí que hai que facerlo ao revés. O que hai que facer é esquecerse de que a articulación temporomandibular, especialmente o cóndilo e a rama ascendente, é unha auténtica cornucopia. É dicir, como funciona o tema? Pois algo parecido, pero non é o mesmo. É un poquinho diferente. O que facemos con aparello funcional é poñer a mandíbula mentras o paciente está en posición de reposo, que é prácticamente todo o día. Mentras o paciente está en a posición máis ou menos de avance de máxima introspiración. En esa posición, facemos un salto de mordida. E a salto de mordida foi descrito por Angle fai no ano o sea, está publicado xa no seu libro, na 7ª edición do seu libro do ano 1907, xa está publicado este tema. Entón, ponles os elásticos intermaxilares, e agora que faz? Pois agora creas un novo aparello funcional. E cal é o novo aparello funcional? Pois o novo aparello funcional este. É un aparello funcional que mantén os dentes en clase 1 e crea tempo suficiente. Para isto tengo probas. Non teño a investigación. Se algún que me está a escoitar quere venir a investigar, pero para isto hai que investigar moito. É dicir, pero teño moitísimos casos clínicos. Entonces, creo que isto capital, e moitas veces hai xente que non se entera de nada. Por que non se entera de nada? Pois porque está a entender a ortodoncia, que lle estaba a explicar McNamara e tal, está a entender e di, bueno, si é verdade que o aparello funcional non fai crecer a mandíbula, e é verdade, o aparello funcional non fai crecer a mandíbula no sentido de la distancia cóndilo-mentón. Ni fai crecer o mentón, ni fai crecer o cóndilo, ni fai crecer o rama ascendente. É dicir, digamos, non acelera ese crecemento. Entendido? Vale. Entón, que pasa? Pois din, pois claro, evidentemente, os aparellos de ortodoncia pura, non sirven para tratar as clases 2 mandibulares. Por tanto, cando o paciente presenta unha clase 2 mandibular, por exemplo, tendes a filosofía de Roth, non hai máis remedio que facer cirurxía ortomática. Entón, que pasa? Bueno, pois este é un problema por moitos motivos que non ven ao caso. Por tanto, que vamos facer? Facemos o jumping divide. Agora temos o paciente así. Metemos elásticos a tope. Agora, rápidamente, vamos a utilizar a parte biomecánica clásica de fexaduras do espacio, a fexar o espacio con o crimpable hook, os elásticos. Agora estamos a utilizar gunmetal, ou estamos a utilizar como se chama? TMA. Engatillamos todo, e xa está. E agora sempre, es que o paciente está fora de céntrica, aquí non está fora de céntrica nada. Temos o paciente anos despois, temos o paciente moitos anos despois. Entendido? Non hai truco.
6, 7, 8 anos fora de retención. E teño moitísimos casos, empezando por meus fillos. 8 anos despois da ortodoncia, unha disclusión perfecta. E que o que ocorreu? Pois o que ocorreu é ben doado, é ben sencillo. O que realmente foi a ocurrir foi isto. Unha mínimo tratamento do maxilar e la mandíbula e un máximo de tratamento a nivel da mandíbula. Mínimo no maxilar, tratamento dentoalveolar, máximo movimento a nivel da mandíbula. Entón, por favor, recordade que o defecto dentoalveolar o podedes lograr con cualquier técnica. Roth, Ríquez, a que queirades, Damon, a que queirades. O crecemento da articulación e o efecto basal sobre o cóndilo e a rama ascendente non o vades a conseguir con ningunha técnica ni con ningún aparello. Ten que ser, en todo caso, un crecimiento espontáneo do paciente. Por tanto, donde nós vamos a ter unha gran influencia é no efecto dentoalveolar e o efecto de oso basal a nivel de esta zona da mandíbula, exceptuando a morfoloxía do chin, do mentón, porque esa morfoloxía do mentón é unha morfoloxía xenética. Por tanto, eu creo enseñaros dúas cousas un pouco para que veades dous partes que sé que non vades a ver en ningunha técnica. Os guías erutivas, que estamos a traballar en eso, e o tratamento das clases 2. A ver, o tratamento das clases 2 sí que hai xente que o fai exactamente así. A única diferencia é que non sabe por que o fai así. Pero como moitas veces a xente son grandes clínicos, os grandes clínicos chegan sempre ao mesmo, porque esta é outra cousa. Porque os grandes clínicos, sin saber os conceptos, chegan á conclusión, porque ven os resultados todos os días na súa consulta. Entón, isto é moi importante, punto. Bueno, vou falar agora un pouco de, porque se non me enrollo aquí, de gum metal, e despois, mellor, deixo un pouco bueno, o primeiro que quero decir importante é que o importante non son os braques. Os braques son importantes, pero o máis importante son os arames. Os que son moi intelixentes, e me descubro delante deles, son os directores de marketing de Invisalign, me parece que son espectaculares. De feito, lograr que a xente pague 5.000 euros por un curso de certificación infumable, porque son unha porquería, o sea, desde todos os alineadores, con os meus tamén. O sea, un curso de certificación infumable que o único que te enseñan é como mandar os alineadores al sitio. Que te cobren 5.000 euros e encima despois te den unha licencia, hai que conocer moi ben a estupidez humana. É como os que crean, non, vamos a hacerte provider platinum de Invisalign. E o único que tens que facer é mandar casos para que te fagan un desconto. E a xente, pois o mismo ocurre con os de onco. Que foron os de onco? Pois os de onco dixeron, vamos a ver, que é o que move os dentes realmente? Realmente o que fai espectacular a técnica de Damon, o que fai espectacular a técnica de Damon é o níquel, titanio, cobre, que sin ninguna duda o copper, titanio, que utilizan é un dos mellores, por non decir o mellor arame do mundo para alinear. Bueno, como é o mellor arame do mundo para alinear, di o tipo da técnica. Vamos a ver, que vamos a decirle? Mira, cando te vas a ver un curso, ti entende que os que están a escoitar o curso non entenden nada de nada. Pero non, porque vou a falar a
a un grupo de que ortodoncistas exclusivos de Italia, pero los italianos ni los españoles ni nadie entiende nada cando estás a falar de curvas de carga de deformación, cando estás a falar de teorías de crecimiento craniofacial, cando estás a falar das rotaciones de Biot, cando estás a falar de biomecánica, entende nada de nada. Ti non te preocupes, que non entenden nada de nada. Entón, que vou falar? Tú vas a falar o que te diga eu. Tú non vas a decir que o arame é bo. Vas a decir que sí, que está ben, que o bo é o bracket. E por que vas a falar iso? Porque como non entenden nada, entendes? Claro, se ti os convences para que compren os brackets, cada vez que veña un paciente van a tener que usar 20 ou 20 e tantos brackets para cada paciente. E 20 ou 20 e tantos brackets para cada paciente, sabes canto é? Eso, pois son 500 ou 400 euros. En cambio, que vas a convencelos? Para que usen un arco de níquel, titanio, cobre arriba e outro abaixo, eso que 20 euros ou non chega, ou que esquexa. Pois ese é o motivo. Punto. Realmente o espectacular son os arcos superelásticos. O sea, realmente o que producen o cambio da mentalidade da ortodoncia clásica a ortodoncia nova son os arcos superelásticos por esta propiedade que tendes aquí todos, que é moi importante, que se conoce como superelasticidade. Realmente non se conoce como superelasticidade, realmente se chama pseudoelasticidade, pero como non queda moi bien desde o punto de vista do marketing, se chama superelasticidade. Entón, a superelasticidade, que consiste? Pois consiste en isto. Simplemente consiste en isto. É dicir, que cando ti estás a poñer un arco así, aquí, un momento, cando ti estás a poñer aquí un arco así, a forza que vai a producir o arco aquí, aquí e aquí é a mesma. E iso produce unha serie de consecuencias biolóxicas que permiten con el bracket de Damon, con el bracket no de Damon ou con Pepito Gómez, ou con o bracket de o que querades, poñer os dentes rectos. Isto é unha auténtica realidade moi importante. Comprendido? É dicir, que significa isto? Pois lo que significa isto é que con este tipo de arcos disminuímos moitísimo as posibilidades de hialinización ou necrosis do ligamento periodontal, e esta hialinización non pasa nada porque é reversible, pero sí pasa porque retrasa o movimento dentario. Ao retrasar o movimento dentario, eso se nota en que o paciente despois do alineamiento chega e os dentes non se han movido, que é o que te desesperaba moitas veces cando usabas outro tipo de brackets, entendido? Pero esta é a realidade. Por tanto, sí que é verdade. Por tanto, nos tenemos unha serie de fases de tratamento, alineamento, nivelación, cierre de espacios e terminación, e é verdade, bueno, pues que é moi importante entender a biomecánica, é dicir, cal é o obxectivo do alineamento? Pois é conseguir os arames máis flexibles, que cumplan a lei de Hooke, que non cumplan, perdón, a lei de Hooke, é dicir, que non haya unha relación entre a tensión que estás a xenerar, por exemplo, para lanzar unha flecha con un arco, que non haya esa relación, e, ademais, necesitas que o arame non teña interferencias. Que non ter interferencias? Que os brackets non lle molesten ao funcionamento do arame. E o peor para que os brackets interfiran é cando utilizas un bracket con un slot convencional unido a unha ligadura elástica. En eso estou totalmente de acordo con os de Damon. Entón, por tanto, vas a pasar a usar o brackets pasivos, como é o caso dos self-ligating brackets de Damon, ou, en nuestro caso, utilizamos outra técnica que é un cambio de diseño en el bracket, un cambio de diseño en el slot e un cambio de diseño en la colocación de las ligaduras. Bueno, cando estamos a terminar, aquí tenemos xa máis problemas con a utilización dos self-ligating bracket. Por qué? Porque estamos a hablar de stiffness, estamos a hablar de un controlo tridimensional do molar, estamos a falar estamos a falar un pouco del detallado oclusal, en fin, todo eso, e con a fricción, con todo, isto xenera que temos que ter un concepto diferente. E, por tanto, según os obxectivos de cada un das fases, que se queredes os xoves os podemos repetir un pouquiño para verlos, é importante saber cal é o obxectivo en cada fase.
Por tanto, vamos a ver cuáles son estos arcos, etc. Vamos a ver que hay una serie de combinaciones de arcos, que esto iremos falando de eso, pero básicamente o que estaba a falar antes era que utilizaba eu? Pois utilizaba unhas arcos térmicos para os casos de alta irregularidade. Teníamos a ventaxa de que a nivelación e a terminación o facíamos xa con beta 3 titanio ou TMA, dejábamos o ASO para fechar os espacios, pero básicamente despois empezamos a cambiar o beta 3 titanio con o gunmetal. Eu utilizo dous esquemas cando dou cursos por aí. Por qué? Porque hai moitos países donde non hai a importación do gunmetal. Creo que en Portugal, Dentina sí ten o gunmetal, o sea que non é un problema. España tamén o ten. Entón, nesos países non utilizo TMA, non ten sentido, utilizo gunmetal. É dicir, o que quero decir con todo isto é que hoxe, igual que vedes o avance do teléfono, non se poden usar. Eu quero moito a mis dos ex-sogras. Me divorciei 2 veces, desafortunadamente, e teño 2 ex-sogras. Entonces, las quero moito. Entonces, pois non teño problemas con ela. Pero a broma é decir que, por favor, eu estuve usando durante moitísimos anos os arcos de ASO de doble chave, os famosos doble arcos keyhole loop. Por favor, esos son os arcos peores que tener 2 sogras. De verdad, o sea, non usedes materiales de cando Franco era cabo, que únicamente foi a Portugal, a que lo vai a Salazar. Non usades materiales do tempo de Salazar, por Dios. Entendido? Vale? Pois temos que usar outros materiales, e os outros materiales son, xa o decía Angley, isto é de Angley. De Angley decía, Angley estaba a falar de cal era o sono de Angley. Facer o tratamento somente con un arco. Facer un tratamento con un arco. É posible facer con un arco? Sí. O gunmetal. O gunmetal é un aparello espectacular e presenta a gran ventaxa. Un momentiño que teño aquí, hai alguén que está a falar e teño que fechar. Bueno, non encontro quen é. Bueno, entón, é un arco espectacular para todo isto. Ok, é espectacular. E que ventaxas ten o gunmetal? Os ten todas, porque é quizás menos o precio, que é un poquinho caro. Por qué? Porque ten a ventaxa de que podemos facer moitísimas cousas e reducir drásticamente o número de arcos. Mirade aí. Que temos aí? Pois aquí temos a composición do gunmetal, que está formado, como vedes aquí, por titanio. Espere que non me va ben o rato. O titanio está formado por vanadio, niobium, moloideno, tantalio, circonio, etc. Con unha serie de... E pensade, canto máis elementos teña a liga, máis fricción presenta. Por iso sempre que te estés a traballar con un bo material, pero unha liga moi complexa, as ligas moi complexas teñen unha maior fricción superficial e tamén unha maior superposición biostática. Que característica ten o gunmetal? Eu lle chamo a liga travesti, porque é unha especie de mezcla de home e muller, non? É un travestido de home e muller con a ventaxa, bueno, tamén pode ser travesti, que ten mellor de un e outro. Pois, é dicir, entón, ten un high strength, a pesar de que ten un bajo módulo de elasticidade, e un módulo. Entón, é moi importante porque ten unha serie de características como unha altísima flexibilidade. Ten unha altísima flexibilidade. Non ten un comportamiento elástico, é dicir, é unha característica super elástica. E despois é unha aplicación
ten unha ventaxa enorme que é a hora da aplicación da torsión, ok? Da aplicación da torsión. Entón, temos todas estas ventaxas enormes de o gunmetal. E gracias a eso podemos facer tratamentos moi interesantes, especialmente cando estamos a falar de problemas de mordida aberta. Es decir, cando estamos hablando de mordida aberta. Un segundo. Voy a buscar una cosa, un segundo. Ok, un momentito. Ok. Entón, aquí temos, por exemplo, un caso antigo ya se trata de un morso, unha mordida abierta, completa, que empeza, como vedes aí, a nivel do segundo premolar. Poñemos un par de arcos de gunmetal e lle ponemos unos ganchiños de crimpable hook, un elástico anterior e, como vedes aquí, a gran ventaxa é producir a intrusión dos premolares e dos molares. Ok? Esa é a gran ventaxa de facer este tipo de tratamentos. É dicir, intrusión dos premolares e extrusión dos incisivos, gracias a unha mecánica que ao usar este elástico anterior vai a producir por a curva de Spee a unha intrusión posterior. Outro caso interesante é este. Este se trata dunha paciente que fora paciente miña fai moitos anos, pero decidira non hacerse tratamento de ortodoncia porque eu había dicho que posiblemente fora un caso cirúrxico. Apareceu pois 8 anos despois e agora a paciente, bueno, chequeo o tratamento e me doi conta de que o gran problema que presenta é que cando levamos a mandíbula a relación céntrica nos aparece unha mordida aberta completa solamente con contactos nos segundos molares posteriores. Estos casos poden ser cirúrxicos porque cando as mordidas abertas parece que o maxilar pertenece a un paciente e a mandíbula pertenece a outro paciente, é un problema. Neste caso, utilizamos gunmetal porque a idea era cubrir este espacio a través da formación de oso alveolar con moitísimas activando, como podedes ver aquí, para o fexe do espacio. Utilizamos as asas en T, fixemos unhas asas en T de gunmetal. Esta é a gran ventaxa que te presenta o gunmetal. É super elástico, é unha aleación, unha liga que permite unha gran elasticidade, permite a intrusión, e o máis importante, permite a dobra con as pinzas, con os alicates dentro da boca sin tener que estar a remover o filo do sitio. Entón, por tanto, é unha, como vedes aquí, con un moi bo resultado gracias á utilización do gunmetal e a utilización dos elásticos. Cando estás a utilizar estes tipos de arcos, é suficiente con un par ou 4, en todo caso, loops, e non é necesario a famosa técnica multiloop, que sei que tamén é moi popular en Portugal, pero gracias ao gunmetal non é necesario facer tantos loops. Casos como isto, máis complicado, unha paciente con unha compresión maxilar, facemos unha disyunción, despois mantemos a disyunción,
con un coagelis, a continuación vamos a colocar un arco palatino con unos acrílicos aquí, una máscara facial de avance mandibular, ok, aquí cando estamos a piques chegamos a esta situación de unha mordida abierta, falamos con os pais para facer extraccións de primeiros premolares, os primeiros cuartos na mandíbula e facer extracción de segundos premolares arriba. Cal é a nosa sorpresa? Que a nai, por favor, David, non quites que a nena é unha traxedia, está a chorar todo o día na casa que lle van a quitar os dentes, que llevamos. Digo, mira, es que é imposible fechar esta mordida sin, por favor, bueno, entón alineamos con os dentes, con arames de 0,18 de gunmetal, únicamente necesario un par de loops, non é necesario os 5.000 loops. 2 ou 3 loops e dobrar atrás, como veremos no curso, que vou a enseñaros a doblar os arames de gunmetal. Facemos aí uns loops e xa está finalizado o tratamento de compensación e de camuflaxe. É dicir, o que temos a ventaxa, como vedes aquí, o gunmetal presenta unhas grandísimas ventaxas. E que estamos a falar agora? Pois estamos a falar agora que en casos de unha irregularidade media ou baixa, xa utilizamos o gunmetal desde o principio. Pero a dúbida pode ser utilizar Thermaloy ou gunmetal ao principio, pero non hai dúbida do resto cando nese país existe o gunmetal. É dicir, o resto do clínica vamos a utilizar en arames de 0,22 o gunmetal 19x25, o mesmo arco. Hai veces que non pode ser o mesmo arco porque o cortas na parte distal, o cartas na parte distal e non podes poñelo despois. Pero que vamos facer se temos gunmetal? Que pasa se temos sobremordida? Vamos a darlle con os nosos dedos, nin siquiera necesitamos casi o alicate, o vou a enseñar a facelo en Portugal, o vernes, non sei se o xoves ou vernes, o xoves, curva de espín. Despois, porque o vernes vamos a facer tamén os microimplantes. Vamos a tamén, vou enseñar como colocar os microimplantes e como despois cargar os arames aos microimplantes. Despois, para closing space, facer os loops, que tes máis fácil, e despois para finishing, con un alicate especial, que teño que decir que o de Eleven, vamos facer unhas steps. Entón, con estos, curva de espín, loops e steps, non tes que teñer máis problemas, somente vas a utilizar gunmetal 19x25 sempre. Por tanto, recordade que vamos a ter unha serie de ventaxas e inconvenientes. Os braques tradicionales siguen sendo moi bons braques para finalizar, pero a mí non me gustan para alinear e fechar os espacios cando a fechadura de espacio é pos-deslizamiento. Os braques de autocierre son excelentes para alinear e para fechar o espacio así, e os braques de autocierre non gustanme para terminar. E, en cambio, me gustan o braque tradicional, o bracket Synergy ligado, como todos sabedes, de diferentes maneiras, funciona moi ben para todas estas historias. Tendes moitos casos, non? Tendes todos os casos que querades, aquí tendes casos de un caso sencillito, empezamos con arcos térmicos, na parte de abaixo sí que cambiamos un poquinho a ligadura. A ligadura, na nosa técnica, é un elemento activo, como na ortodoncia clásica. La ligadura ten que ser un elemento activo, pero quen inventou que a ligadura é un elemento pasivo? Que tontería é esa? A ligadura é o que vai a determinar se nun Synergy eu quero que haxa un deslizamiento perto de cero. Nada, como aquí, que non quero que faga nada de nada o arame, que se deslice sin facer nada. Sin embargo, aquí que quero, por eso ligo en forma convencional, aquí quero que haxa un controlo da rotación do premolar. Entón, creo que hai moitísimos artículos que o demuestran e que quero ao final. É sempre o que se chama o cold welding mal? Non, porque aquí agora o que quero é que o beta titanio, ou neste caso o beta titanio, pero podía ser gunmetal é o mesmo,
Que quero? Que teña moita fricción, por eso ligo en forma de 8. E por que ligo en forma de 8? Porque quero un máximo control da fricción. Pero non somente eso, quero que o pequeno step de 0,5 milímetros estou a facer aquí, que se transmita aquí, que o faga aquí para qué? Pois o quero que faga aí precisamente para que o dente con moita fricción continúe o efecto así. Despois vamos a colocar os elásticos intermaxilares e tal. E atención, porque este dente o ligo diferente a este, porque quero un pouco obxectivos diferentes. Entendido? Entón, por tanto, é moi importante, bueno, as propiedades dos elásticos, que tamén é outra cousa que vamos a falar en este módulo, e ao final, pois, é todo bastante predecible. Aquí tendes el caso acabado, unha moi boa oclusión, sin ningún problema. É dicir, o que quero decir, e vou rematar con isto, o que quero decir é o que os quero decir que as ventaxas que presenta isto. Bueno, entón, vou a falar un minuto agora dos bueno, a ortodoncia, a ver, unha cousa importante é esta, vale, isto é fundamental. Eu non sei ao nivel que tendes de ortodoncia, os que estades en Lisboa, etc. Pero é moi importante isto. Cal é a diferencia fundamental entre a ortodoncia e a odontoloxía? Eu non sei se vou dicir, porque eu digo 500 veces. Vale. Eu tuve a sorte de estudiar medicina. Pois a medicina está aquí, a odontoloxía está aquí e a ortodoncia está aquí. Non está aquí. Evidentemente tampouco está aquí, pero non está aquí. A diferencia fundamental é que non é necesario estudiar odontoloxía. Non é necesario. Si ti vas a un curso de 3 días, de diseño de sonrisa, o de endodoncia, bueno, de periodoncia calo un pouco, de endodoncia, de estética, o único que tens que apuntar, o único que necesitas é apuntar en esta libreta, así, é como se chama o programa, como é o software, como é o color da resina e onde se compra, si primeiro pos un opacker ou despois pos o opacker. 4 cousas e acabouse, con unha carilla aquí, como esta, unha carilla así, da un curso de estética te chega. Curso de endodoncia, o mesmo. Tens que apuntar o lima, como se chama a lima, o material da lima, a condensación, como se chama, e 4 cousas máis. Non tens que apuntar nada ni saber nada. Ortodoncia, a xente se desespera con a ortodoncia. Se desespera por 2 motivos. A primeira é porque cada vez que van a un curso lle din cosas diferentes. Vale. Non hai teorías diferentes. Hai unha sola ortodoncia. Non hai teorías diferentes, hai unha sola ortodoncia. Este é un problema. Se ti vas a un curso de endodoncia, o único que tens que preocuparte é que o tipo que dé o curso sea un bo clínico, sea unha persoa que sea un bo docente. Amiga, pero si vas a dar un curso, si vas a decidirte a estudiar ortodoncia, o tes máis complicado, porque tes que decidir en qué vas a seguir. Si vas a ser católica, apostólica y romana y va para ir a Fátima, o vas a ser musulmana. ¿Vas a ser musulmana o vas a ser budista? Eso es lo primero que tienes que decidir. Por tanto, si vas un día a un curso de budismo y al día siguiente te da un curso sobre las apariciones de Fátima, entonces, claro, tienes un lío en la cabeza metido, porque entonces aparece Buda, en vez de los 3 pastorcillos son los amigos de Buda, y te montas un Cristo que no te aclaras. Por tanto, lo primero que tienes que saber en ortodoncia es que sabes de qué estás a oír, porque si no, es una locura. O siguiente es que ortodoncia, cuando remates un curso, sea meu o sea de outro compañeiro, e se ese curso dura 3 días, o mínimo que tens que ter é toda esta libreta
chea de apuntes, más todos os apuntes que te damos no curso. E cando chegues a casa, tes que estudiala. Porque se non, sabes que pasa? Que chegas ao seguinte curso e xa non te enteraste do anterior. E o que pasa sempre, eu somente lle levo 30 anos dando cursos de ortodoncia. Estudiade, estudiade e estudiade. Quitaros a mentalidade de dentista e coller a mentalidade de médico. Quitaros a mentalidade de dentista. Hai que estudiar. Bueno, o que estou a falar agora para o curso dos que está empezades xa na cuarta feira, terceira feira, son obxectivos terapéuticos nas fases de tendes que coller os libros, o libro meu, e poñer aí aliñamento e terminaxao. Aliñamento, cales son os obxectivos do aliñamento? Cuáles son os obxectivos na túa idea e no que vayas a ler nos libros na terminación? Cales son as características biomecánicas do fío para aliñamento e cales son as características mecánicas do terminación? Que criterios pondrías a favor ou en contra? Por exemplo, un criterio en contra das extraccións. O paciente ten o perfil e os tecidos moles, os tecidos metidos para dentro. Os labios, os beizos, os labios os ten finiños, finitos os beizos e ten os metidos para dentro. Bueno, pois eso. A favor, o paciente ten unha marcada protrusión, é un paciente de Angola, negro, e ten protruídos os dentes. Pois isto está claro que é a favor. Vale. Agora, seguinte, tendréis que facer isto. Problema. Aquí pon, espera un momento que teño que mover isto que non vexo isto. A ver, avaliar a corrección do overjet. O overjet o resalte. Temos un resalte aumentado. Normalmente, o paciente, por o que ven a consulta, é porque ten o resalte aumentado. A discrepancia nos modelos inferiores é de 7 milímetros. E o digo por qué? Porque non vaxa a ser que estés aí con a cabeza rompendo da cabeza porque tes que botar os dentes de arriba para atrás e resulta que os de abaixo tes tamén que botar para diante. ANB, é dicir, ten unha clase 1 porque é un ANB de 2. E a distancia do vertical pterygoidea ao molar é 21 milímetros. E que estamos a falar? Esta distancia é a idade do neno, da menina de 15 anos, máis 3, é dicir, tiña que ter 18. Se tiña que ter 18 e ten 21, significa que ten 3 milímetros adelantado o molar. É dicir, que temos un molar 3 milímetros adiantado que está a contribuir na clase 2. Cal será o tratamento? Pois tes que saber se podes botar o molar para atrás. Se botando o molar para atrás, podes botar o incisivo para atrás. Si podes botar o incisivo inferior para adiante, sí. Por qué? Porque esta é a línea apogonio, a ves aquí, a roxa, que se chama o límite anterior da dentición, e isto nos indica que podemos botar moitísimo o incisivo para adiante. Si podemos botar moitísimo o incisivo para adiante, si podemos facer isto moito, é unha boa noticia. Por qué? Porque tiñamos unha discrepancia de 7 milímetros nos modelos que vamos tamén a correxir. Entendida a cousa? Entón, vamos a ter unha serie de cuestiones así, tamén de ATM. Aquí temos esta, que pasa aquí, porque a paciente ves aquí que ten un decalaje entre a relación céntrica e a máxima intraspiración, etc. Bueno, hai que ver aquí. E agora tamén temos este caso. O paciente ven a consulta porque ten un problema de caninos altos en vestibular e a cuestión é saber que vamos facer. Na arcada inferior temos unha discrepancia de 5 milímetros que evidentemente aquí podemos botar este incisivo para adiante. O paciente ten 17 milímetros, é dicir, ten esta distancia aumentada en 3 milímetros. Bueno, pois isto é o que tendréis que cubrirlo para ir vendo os diferentes pacientes. Pacientes de clase 3 como este, que ten unha mordida cruzada, entendido? Entón, é o que quero hacer.
Por tanto, bueno, pues sí, únicamente aquí recordar un pouco todo o que estamos a falar. Empezaremos o próximo día, desde o principio, empezaremos a falar outra vez un poquito de selección de arames, xa nos centraremos moito máis no gum metal, vamos a dobrar, levade, por favor, todas as pinzas que tengades, levade tamén, aunque teño meu cadenetas elásticas, ligas, e as pinciñas para colocar as ligas, e despois tamén vamos a levar os microimplantes. Os microimplantes xa levo todo, o sea, levo o destornillador, vamos a levar 2 casas comerciais, os meus, que me hace moita ilusión porque é o primeiro curso que dou, 2 meus implantes, e tamén vamos a utilizar os Dual Top, que son tamén uns moi bons implantes da casa Yale de Corea del Sur, e despois para que tengades varios para dar. E bueno, únicamente eso, teño un abrazo moi forte a todos, a ver se encuentro aquí a Filomena. ¿Me oyes, Filomena? A ver. Sí, sí. Perfecto, Filomena, pues es simplemente para ver si, espera, para ver si alguien quiere hacer alguna pregunta o tenéis alguna pregunta. Si tiene alguien alguna pregunta. No sé si cómo tengo, es que yo no sé cómo tengo que hacer aquí para, a ver, silenciar a todos al revés. O sea, para quitarle, si tiene alguien alguna pregunta, es que no logro, a ver. Bueno, si tiene alguien que hacerme alguna pregunta o quiere saber algo. Bueno. Creo que no. Creo que no. Bueno, pues entonces nos vemos el próximo día. Un abrazo muy fuerte, ¿vale? Gracias. Hasta el jueves. Adiós. Adiós.